Que tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde. Chegou o momento do Voltas co Prato na televisión de Galicia. Chegou o momento da cociña en directo. Xa sabedes que as receitas é cousa boa. Posa, direi. E levamos toda a semana xa dicindo que o venres facemos, atención, vou respirar para dicilo, facemos 100 programas. Un aplauso, por favor. 100 programas, o venres, 100 programas. Saltou a noticia, ninguén contaba. 100 programas. Bueno, as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, os cociñeiros son maravillosos. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Ai, Dios mío, Begoña. Que pasou? Que pensei que non chegábamos aos 100, Xa che digo, pero sí que chegamos. Ainda hai que chegar ao viernes. Hai que chegar ao viernes. Que nos pode pasar cualquier cousa. Iso é certo. Xulio, que tal? Como estás? Hai que tocar madeira. Hai que tocar madeira. Toca madeira. Xulio, como estás? Moi ben, moi ben. Sí, contento? Estás en racha? Bueno, as rachas, Bueno, ya tú sabes. ti sabes que os compañeros, sempre digo, os compañeros do Malicia pensan que aquí hai unha trama montada pola cal só gaña Xulio. Joder, pues viron poucos programas. Bueno, que vos Anda que non apetece perdín. cociñar? Eu creo que hoxe podemos cociñar xa algo tamén como estes últimos días de cara ao Nadal, non? Imos ver que é o que nos trae Silvia, de Meaño. Boas tardes, eu son Silvia, de Dena, Meaño, aquí no corazón do Sanlés, e traemos hoxe unha receita moi sinxela de volandeiras gratinadas. A preparación é moi sinxela, limpiamos as volandeiras e reservamos a concha, colocamos todo nunha fonte de forno, e botamos uns taquiños de xamón e uns taquiños de chourizo e a mozzarella rallada. Por último, metemos, cando xa este un pouquiño quente, todo, en 6-7 minutos, xa temos un aperitivo fácil e rápido. Espero que vos guste e que vos animedes a facelo. Sabedes que o domingo empeza o Mundial, non? De fútbol. Pois isto sí que é Mundial. Isto sí que é Mundial. Como fía, A voandeira. Dios, ahora vou dicir unha frase que lle encanta a Xulio. Canto nos gusta en Galicia. As bandeiras. Encántanos, que maravilla. A mí particularmente, de verdade, sí que me gustan moito. A ver, que podedes facer ou que ides facer, con que nos ides sorprender? Pois eu vou facer unha salsa holandesa para acompañar a volandeira. Vou facer a volandeira así, vou facer así un Como vas vinagre. facer así? Así, a plancha. Así. Tas, Vale, fuera. Regular. Regular, vai Tú facer regular. tú Vai queres facer regular. E despois vai facer unha salsa holandesa. Voulle facer unha salsa holandesa. Moi ben. E dame a impresión de que Xulio vai facer algo raro, seguro? No, eu vou facer unhas bandeiras tigre. Como ti? Como mexilón tigre, pero Ajá. car bandeiras. Ah, moi ben. Moi típico dos bares, Claro, Mexilón sí, tigre, ela fixe un aperitivo, vamos facer outro aperitivo tamén así. Para estas festas, e que se pode comer incluso morniño. Eso é como unha croqueta, non? Vai como... Pero vai fritido na súa cuncha. Na cuncha. Eso é. E vai como envolto así no pan Vai con relado. unha pequena como- bechamel, a fariña, ovo e pan relado. Bueno, pois veña, querida, a cociñar. Vamos cociñar na volta co prato, quedamos con Begoña, que creo que vai facer a salsa holandesa. Pois mira, hecho unha salsa, é moi sinxela. É unha salsa, Ajá. é unha mayonesa dos Países Baixos. Vascos, dos Países- Vascos non, baixos. Dos Países Baixos, Que, vale. que rápido me É enganchaches. unha holandesa do norte. É unha holandesa do Podemos norte. dicir, non? Sí. Vale. Entón, o primeiro que vamos a facer é, mira, temos isto aquí que está temperando. Ah, vale, po baño María, Vamos non? a facer un baño María e vamos a meter Hai que darlle lume, eso. Primeiro a manteiga Ah, xa aquí neste cazo. Vale. Vale? Que vamos a facer? Vamos a clarificar a manteiga. Claqué? Clarificar. Que é iso? Clarificar. Que? Mira, Per que é iso? sacar a Poñela parte clara. láctea da parte grasa da manteiga. Dividila. Dividila. Como se foras, quen foi? Moisés, que foi abriu as augas. Pois o mesmo, pero eu fago ca manteiga. Tamén. Xa verás, a parte láctea vai quedar na parte de abaixo e a parte grasa vai quedar na parte de abriche os arriba. mares así. Canta cantidade nos fai falta? Pois ti dirás. 250 gramos de manteiga para sacar uns 200 da parte grasa. Que é o que queres, ti? Vamos- Ai, vai, que tiras todo. Pero, Porque foi moi rápida a cociña. Misma. Ainda non te manchei. No, Hoxe. vai, un pouquiño. Hoxe estás ti mantecosa, non? Normalmente é Xulio. Pois isto é como vamos a montar, como se fora unha maonesa, vale? Pero vamos a temperar as xemas. Perfecto. Vale, necesitamos que non haiga moito cambio de temperatura, porque así, Fai pois, o sol. o que, o de cascar un contra outro? Sí. Vale, veña, fago cho. Se che fai ilusión, Para veña. recordar a xente, mira. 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 Paca, Sempre hai sempre un- casca un, por qué? Porque hai un huevo máis duro que outro. Vale, vámonos facer outra vez porque non se viu na casa. Entón vámonos repetir, vale? Veña. Ahora Dale no, aí. da izquierda. Vámonos cascar. Paca, sempre casca un, por qué? Porque hai un huevo máis duro que outro Aí está, sempre. exactamente.
Trucos do Voltas co Prato na televisión de Galicia. Isto foi dos primeiros programas, Moi ben, sí, dos primeiros programas. Vale. Entón, 4 xemas 4 xemas de 4 ovos. e 200 gramos de manteiga clarificada. No, 250, poñemos a clarificar, que quedarán Exacto. en 200. 200, Vale. exactamente. Moi Aí ben. está. Ves que ahora xa empeza a coller temperatura. Vale. E ahora temos os ovos aquí e vamos a botar un pouquiño de sal. Vale, entón deixote aquí traballando, vou con Xulio. Perfecto. Vale, ala. Xulio, Hola, cañotas, que tal? Mira, como estás? pois moi ben. Pois eu, como che dixen, vou facer as volandeiras tigre. Ajá. Entón, como típico que temos son os mexilos tigre, vamos llevar con un poquinho de mexilón. Mexilón de lata, o natural, picadiño. Nada máis, tío, Nada natural, máis, picado e xa o está. natural. Entón, con isto vou facer a bechamel. Que xa teño aquí derretendo unha pouca manteiga. Vale. E aí vou saltear estes mexilóns picadiños para que vaya collendo o sabor toda esa grasa. Meca. E na outra, na tixola que Na tes tixola ao que lado, tes cebola, teño non? unha poquinha cebola xuliana que estou pochando, é onde vou botar as volandeiras que vou dar simplemente un salteado, unha vez que este pochadiña, un salteado para despois volveras a meter dentro. Vale, o sea, non vas facer como se fai habitualmente, non? Que é con aceite e perixel, non, ti vas... No. Valas poñer na tixola, Eso é, bona con saltear aí. cebola. Eso é, bona saltear aí ca cebola, despois bona É que reservar. mira que bon dei, está no vendo na casa a xente, claro. Sí, Dai- además están viviñas, Si alguén da casa lle está caendo a baba, si alguén da casa, porque pode ser, despois de ver estas boandeiras, claro, diredes vos, como non vou falar? Chamade ao programa, chamade, podedes comentar o que queirades, tedes aí o teléfono do programa e podedes nos dicir como facedes vos as boandeiras. Eu que sei, facede o que queirades, vos comentadesnos as cousas aquí ao 664-483419 e recordade que imos repartir cartos como todos os días, 50 euros dunha vez, 50 doutro, no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Que fixeches aquí? Porque me acabas de deixar Simplemente un pouco. botei un poquinho de sal e pimenta, nada máis. E agora Vale. vou botar un par de culleradas de fariña para facer a mestura que nos fai falta para a bechamel. Está lle dando unha caña aí, Begoña, Home, verdad? ten que montar, eso ten que montar. Está dando unha caña. Bueno, vamos chamar a convidada de hoxe a ver que nos pode contar das súas bondeiras. Que pase, por favor. Silvia, de Meaño, un aplauso para ela. Benvida. Hola. Achégate aquí. Hola, Silvia. Hola. Ai, Benvida. mira, a ver, contalle, Xulio, a Contalle. Silvia. Mira, pois mira, vou facer un aperitivo como igual que fixeche ti, vale? E vou facer unha especie de mexilón tigre, pero sustituindo o mexilón pola boandeira. Entón aquí teño unha ceboliña pochando que vou saltear, vou ir botando agora xa a carne da boandeira. Mira que bonitas son. Eu pensei que se ibas poñer... No, vou dar simplemente un salteado. Claro, vale, Un salteado. vale. Este Pensei un... que se ibas poñer ca cuncha. Además este un... No, cacuncha vai ir despois. Vale. Este é un marisco que non é demasiado caro, moi saboroso e moi resultón. Estes aperitivos así son moi resultosos. A xente non te gustan moito. Bueno, Entón, aproveitar simplemente- sobre todo cando hai fresco, non? Porque agora está en temporada, agora, non? Non empezaron agora... Agora empezaba a temporada do marisco todo, o día claro. 2, o día 2. Bueno, pois mira, aproveitade e ide alonxe porque seguro que tedes boandeiras boísimas. E ademais é algo que está moi de actualidade, que sempre hai nas cartas dos restaurantes, non? Sí, cada vez máis. Incluso non só en Galicia, senón fora de Galicia tamén. Sí. Mira, como simplemente quero que se fan un pelín, se apaga o lume e que co calor residual se terminan de facer. E aquí teño carne de mexilón picadiña e un poquinho de manteiga e fariña. Entón agora vou facer unha especie de bechamel. Silvia, non che fixo nin caso. Fariña como a min. Silvia... Fariña botou. No. Vamos ver a Begoña. Vamos deixar a Xulio traballar, vamos ver a Begoña. Vente Moi boa comigo. pinta. A ver, resulta que Begoña está facendo unha salsa holandesa para as súas bondeiras. Bótate cara adiante. É como unha mayonesa, pero dos Países Vascos, que está moi de moda. Vascos, Ahora e dalle. Ai, vascos. E dalle cos Países Pues Vascos. termino con vascos. Pois xa está, en plan, es de Euskadi, la Entonces- salsa, ahora. Pois... É graciosillo, eh? Os huevos Que pasa? Benedict, que están moi de moda e tal. Pois esta é unha salsa que hai que facela. O máis importante é manteñer a temperatura, non? E agora teño o huevo xa nunha temperatura dunhos 60, 60 e pico grados, E como igual que a sabes? manteiga, porque teño un termómetro normal, que levo moitos anos cociñando. Vale, Entón, vale. vamos- Pero a xente da casa que ten que saberlo de Mira, unha maneira. vou vos enseñar a manteiga, vale? Ves a parte láctea que está na parte de abaixo? Ves a parte láctea? Espera, aí. Non me mover moito, non me mover moito. Aí está. Na parte de abaixo, por aquí abaixo, está a parte A lá. parte láctea. E por aquí arriba, A graxa. a parte garaxe.
Que é o que vamos usar. Na maonesa que temos ovo e aceite. Arriba non había aceite, como tiñamos nós, entonces usaban a manteiga. Entón vamos collendo esa parte, así pouquinho a pouco, e vámola montando. É unha salsa sinxela, o único que tens que fazer é controlar un pouquinho a temperatura para que non se che vaya de madre, así. Porque senón pero que queda lle pasa? riquísimo, porque Córtase, o que lle respeta moitísimo o sabor da volandeira. Que lle pasa se non mantes a temperatura? Se non mantes a temperatura, podes che cortar. Córtase, non? Igual que a maonesa, A maonesa tens que respetar tamén a temperatura. Se tes o huevo na nevera e o aceite fora, é mellor ter as dúas cousas á mesma temperatura. Sabes unha cousa, Silvia? O día do Samaín xa pasou. Digo porque estás así cara un pouco de asustada. Porque eu non sabría facer mellor, seguramente. Pero mira, xa somos dous. Xa somos dous, non pasa nada. Sinxeliña. Aquí, ti aquí ves a comer, así que... Aí está. Non, tampouco tens que saber facer a salsa holandesa. Non pasa nada. Pero teñen os dous moi boa pinta, a verdade. Bueno, se tiveses que xulgar agora mesmo a un dos dous, se tiveses que dicir, se lle teño que dar 6.000 euros. Carallo. A cal dos dous lle dá 6.000 euros, seguramente. Home, un pouco injusto, No, en conta que ainda están 6.000 euros, hai nos que dar, hai nos que dar. Polo que leva aí batendo Begoña, igual... Begoña leva 6.000 euros! Yeah. Un aplauso, Begoña! Un aplauso! Xa facemos festa. Polo traballo que está pasando aí... Polo traballo, verdad? Bueno, Silvia, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Un aplauso para Silvia de Meaño, que está connosco no Montes co Prato da Televisión de Galicia. Creo que temos unha chamada por aí, a ver se podemos falar con Lola. Lola, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Estou moi ben, cañotas, estou vos mirando. Espera. Boa tarde. Espera. Moi ben, estou vos mirando, mira. As volandeiras encantan. A ver. Oiches, Lola, a min non é xa que me soe a túa voz, senón polo carrete que tes a hora de falar. Eu creo que xa estiveches no programa, verdad? Quedou cortada. Quedou cortada, Lola. Non quedei cortada. Lola, ti xa estiveches no programa aquí comigo. Ou non, Non quedei cortada, cañotas. Sí, estuve no programa aí con vos. Estiveches aquí, estiveches en Larpeiros moitos anos, xa que sí? Sí. Ves? Xa sabía eu. Lola de Larpeiros, que está con nós, home, que maravilla. Dios. Que sí, verdad. Mira, Lola, vouche mostrar as boandeiras que está facendo o Xulio, porque Xulio xa vai tan apurado que nin deixou ver. Mira pa aquí. Mira, botelle un poquinho de bechamel e ahora un poquinho de queixo en cada unha. Porque quero que despois se funda ese queixo. Ves? Que che parece, Lola? Parece moi maravillosa. Sí. 6.000 euros para Xulio. E agora que poña a plancha ao forno... Que se meter no forno, No, bonas fretir. Este vai no fritir. Van a fritir? Sí. Ajá, un tipo como os mexillóns tigres, entón. Exactamente, xusto como os tigres. Boandeiras tigre, vamos facer. Exactamente. Ves como controlas, Lola. Tens que volver outro día, xa que viñanches, tens que volver outro día. Calquer día. Calquer día. Vale, pois mandoche un bico xigantesco, enorme, mundial, vale? Moi ben, calquer día que aparezco por aí. Vente cando queires. Veña. Chao. Vale. Lola. Chao. Hasta logo. Chao. Tiños, chao. Chao. Que maravilla de muller, Que maravilla de muller. Pensabas que acalaras, Ti pensabas que acalaras. É que eu pensei que acalara, de verdad. A ver, Xulio, como vas? Mira, Vas colocar... ben, ahora vou, encima de cada trociño de queixo, vou colocar a volandeira Vale. e despois outro poquinho máis de bechamel. E despois xa empezo co rebozado. Vale. Pois veña, déxame ver como montas aí unha. Pimba. Un poquinho. E botalle... Claro, as boandeiras tigre de Xulio e botaslle un pouquiño tamén da cebola, non? Da cebola e voulle botar tamén unha gotiña de picante a cada unha. Por eso son tigre. Por eso son tigre. Que despois vais a suavizar ca bechamel, co queixo, vai a axudar a suavizar. Bueno, pois mentras ti andas ao traballo, eu voulle contar a Alicia 4 cousas sobre a boandeira. Porque a boandeira, claro que nos encanta. A boandeira é da familia das vieiras e zamburiñas, pero tradicionalmente non é a filla predilecta. Unha mágoa, na miña opinión, porque nos encantan as volandeiras. Agora estamos en plena campaña, Dende o día 2 deste mes, a frota do Bou de Vara traballa para achegalas ás nosas mesas. Polo visto, vai ben a cousa, e iso sempre son boas noticias para os que traballan e tamén para os que nos gusta comelas. Pero, ollo, non vos confiedes, a maior parte delas acaban nas mans da industria conserveira
xente lista que me deixa a min sin elas. Así que, se as vedes no mercado, aproveitade para mercar unhas poucas. Andan agora mesmo, así, calculando que me acordo eu, 12 euros o kilo, máis ou menos, que non está nada mal, se nos queremos dar un capricho con un marisco fresco das nosas rías. E para rematar, teño unha terrible nova. Non hai festa da bandeira. É dramático, é lamentable. Pero se queredes probar unhas boas e riquísimas copia de receitas de hoxe, é montada unha boa trola na casa porque as receitas do A Voltas co Prato sempre merecen a pena. Xa non sei o que digo. Begoña. A ver, trabuco, man. Últimamente estou patino. Mira. É que me pos nervioso. Mira. Mi má. Esto, miña abuela decía, ahora xa escribe. Mira, ves? Ah, claro. Como poñer cañotas, cañotas. E faime. Mira, ahora voulle botar o zume de medio limón. Sabes que lle podes poñer? Para que ten esa parte ácida, porque esta salsa aos mariscos quede de maravilla. E agora que nos vamos á época de Nadal, perfecta, para todo, eh? Úsase moito limón agora no Nadal. Sí, pero bueno, estas salsas, moi rica, e aparte aguantache uns 3 días en nevera. Vale. Que ben. Xa casi che dá para escribir un 100 como os programas que facemos o ben. Sí, co dou escrito. Sí. Yo. Bueno, thanks. E agora digo eu, ademais disto, que máis vas facer? Agora voulle facer unha salsiña. Esta é unha salsa que é unha derivada, dela, que se chama bearnesa. E o que vamos facer agora é un vinagre. Si, é vinagre. É vinagre. Como me abriu as mentes? Vamos a dar ese punto ácido, que lle vai tamén ao marisco, con un vinagre de remolacha. Isto é unha remolacha. Podemos usar a remolacha para ensalada. E o jugo, vamos facer o vinagre. Acaba de coller, o sea, atención, galegos e galegas de ben que están vendo este programa. Begoña, despois de facer unha salsa holandesa, decidiu tirar medio litro de vinagre, tirar o xugo dunha remolacha, e o peor de todo é que despois vou no probar e voulle dicir, carallo. Parece que está bo. Claro, parece que está bo. E azúcar. E azúcar agora. Bueno. Vamos facer unha reducción. Aí vai. E mira que color queda máis bonito. No, se o color queda bonito. Sí, mira. Ai, ese cheiro distinto, ves? Xa cheira distinto, sí. Xa cheiro distinto. Por certo, mira, xa que estou contigo, sabes que podemos facer? O qué? Repartir cartos, Begoña. Non estás atento ao guión, eh? Non estás atento ao guión. Non A ver, vin hoxe. Que salsa fai hoxe, Begoña? Por 50 euros. A salsa... Holandesa. A salsa... Holandesa. De onde? Do país? Baixos. Dos Países Baixos. A salsa holandesa de Begoña, 50 euros chamade ao programa ou a Voltas co Prato, podes gañar cartos. Veña. Vou con Xulio ou tes algo máis que explicar? Non, eu xa estou. Xa estás? Sí. Vale, por veña. Ala. Chao. Ala, Xulio. Bueno, pues mira que chulada, cañotas. Te acordaste de como era a salsa de Begoña? Sí, holandesa. Perfecto. Mira, Gústame que teñas claro o programa. bechamel, volandeira, a ceboliña pochada, máis bechamel e un poquinho de picante. Bechamel, volandeira, ceboliña pochada, máis bechamel E un poquinho de picante, unha botiña de picante só. E agora, pois, un empanado tradicional. Rebozado. Un empanado. Sí, eso, un rebozado, empanado. Sí, Fariña, ovo e pan relado. xa está. E vámonos fritir. E a orde, como é? Fariña, ovo, pan rallado. Fariña, ovo, pan relado. Perfecto. Xusto. Por si, claro, é que digo sobre todo, porque despois hai xente na casa que di como era a mestura? Fariña, ovo, pan relado, e se queres, pan relado, ovo, pan relado. No, pero escoita, ti deixeme seguir a mí. Sí. A mellor hai alguén que se olvidou das receitas. Pois sabes que ten que facer? Ir ao Instagram do A Voltas co Prato. Claro! Ir ás nosas redes sociais, porque aí están colgadas todas as receitas. Señoras e señores, por favor, que temos Instagram, temos redes sociais, @avoltascoprato en Instagram. Buscade aí e tedes todas as receitas sempre penduradas tamén na carta da televisión de Galicia, na nosa web. Alá, veña, dalle aí. E agora? Fariña, ovo, pan relado. Fariña, ovo, pan relado. Fariña, ovo, pan relado. Sacudímolo ben para que non quede moito grumo. Vale. Pasámolo polo ovo. Isto, por exemplo, ahora veñen as festas. Estas 24, Estas telas feitas un par de días antes. Día de noite boa. Simplemente para fritilas ese día. Claro, día de noite boa. Venche xinta a casa. Sí. Isto se o ter feito de antes xa... Sin problema. Pam, fuera xa. Xa está. Xa estaría. Xa está, o sea, xa podes ter de antes. Cantos días xa aguantan na neveira así? Conservalas congeladas. Ah, podelas congelar. Claro, isto así tal cual está, conxélalo e aguantache meses.
E despois sácalo. E despois sácalo e podelo fritir directamente do congelador. Así, pumba. Eso, despois deixas que atempere un pouquiño e xa está. Estaría lista. É que anotade, Sei que facedes, non sei que faz que non estás ca libreta na casa. Anota. Anota. E imos repartir cartos porque é o momento de repartirlle cartiños á xente. A ver. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Belén. Sí, hola, boas. Belén, de Ferrol, non? Sí, sí, Que tal? Como estás? moi ben, aquí vendos, moi ben. Así me gusta, que hai que ver o programa todas as tardes. A ver, contame, eres ti de Boandeira, non eres? Que marisco che gusta máis? Contame. Casi todos. Dale, resumo maravilloso. Bueno, a pregunta era a seguinte. Que salsa fai hoxe Begoña cos súas volandeiras? A salsa holandesa. Perfecto. Pois coa manteiga e con todo. Moi ben. 50 euros que marchan para Ferrol. Ti quen crees que vai gañar hoxe? Así, ben. A ver, máis elaborado o de Begoña, parece. Pero máis práctico o de Xuli. Xa. A mí está me dando choia, Sí. Belén, dame a min a impresión, queres dicir que Xuli é un vago? No. Ah, perdón. Fai moi ben para ir preparando para telo adiantado. Sí, vale. No, dame a min así a impresión, home, de que pensabas que Xuli era un pouco vago, que pensabas como a min. Podía ser. Posiblemente caiga na miña casa ese prato, Ves? en Navidad. O de Xuli, escoitaches? Home, claro. Posiblemente caia na miña casa. Porque Sí, estás sí. adiantado. Na- Bueno, Belén, Claro. moitísimas grazas. Graciñas a vos. Un bico xigantesco, vale? Vale, Veña. gracias. Chao. Ai, Dios. Voy a subir un poquinho de aceites. No. Ti sempre me menosprecias, Porque Cañete. ti, pero porque, sabes que? Porque me gusta darche caña, porque es que ganas moito, Xuli. Sí, pese a todo, Pese a todo, mira. Vai mellor Begoña, mira como vai. Bueno, vai mellor, non. Mira. Ten unha fumareda aí que non. Mira. Home, habrá que cociñar, non facerei que Verdad? cuatro atrapalladas, Como gozadas. che... Bueno. Mira, aí vai. Eu digo unha Bótate, cousa. Paco, bótate. Solamente así xa están boas. Podes primeiro tocando Sí. o marisco contra a plancha, por qué? Forte. Paselar. Paselar. Vale. E agora vou dar a volta. Non fai falta facelas moito. Vale? Ajá. Porque se as pasamos, o que pasa é que perdes a textura Claro, que ten que queda ter. como- sí. Claro. Entón, ten que ter, así, como 30-40 segundos, damoslle a volta e listo. Mira, Un telas poquinho aquí, máis. está toda Galicia deseando que lles des a volta. Mira, Aí vai. aí vai. Pamba. Mira, pamba, toma. Outra, dalle outra. Collín o arneirón. Pumba. Mira. Aí vai. Mira. Aí vai. A xente Teñen que ter ese A xente- doradiño, pero despois é Babamos. importante que conserve a textura. babándose na casa. E o pela tua sabor, culpa. moi importante. Home, que é a un marisco bo. xente babándose e non sei como estará o público, Voulle preguntar ao público, porque ao mellor o público estáse babando ahora e eu non quería que o público pasara tan mal. Vamos a preguntar. Mira este señor. A ver, señor, está lle caendo a baba? Está de muerte. Ou non? Como se chama? Nemesia. De? Del lago de Valdoviño. No, pero como se chama? Nemesia. Ah, Nemesia, vale. Pues mira. Exactamente. Conteme, del lago de Valdoviño. Pois que está de muerte, Está nomás todo- que a pinta vela, Sabe? a calquera dos dous lles daría o premio. Xa, pero a quen lle daría o premio? Vostedes. Jolín, aos dous, caramba, que o fan moi ben. Pero é que A se ver. ten que mollar, Nemesia. Pero a ver que son gallegas. Ti Ah, sabes é que? A ver. Son gallega, pero parva non és. No. Ah, pues entonces, A ver, eu polo práctico ao muchacho. a Xuli. Tamén, sí. Polo práctico Sí, que é? porque as poidas facer así e telas xa feitas para calquera Ves, momento. esa foi boa idea de conxelalos, Claro, verdad? porque eu teño moita familia, entonces, Ves, sodes moitos. pois claro. Vamos a preguntar á convidada de hoxe, a Silvia, a ver que lle parece. Vale, gracias, Nemesia. Un aplauso para Nemesia, por favor. Aplauso. A ver, que... Deseando probar, Sí, deseando probar esos platos, a verdad. é que eu estábate mirando ali desde a posición de presentador. Eso e me vía veías aquí, Claro, vía que te estabas babando un pouquiño. Estou mollado, Sí. vale. Bueno, pero a ti, además de Boandeira, hai algún marisco así que che guste? A mí encanta o marisco, as cigalas, o centolo da ría, claro, non o... Dios, que maravilla, Sí, Que claro. maravilla. Temos marisco moi Un rico. marisco riquísimo. Teño que recordar á xente da casa, porque a mellor a xente olvidouse, e non o dixen bastante, que hai que mandar receitas de torta de aniversario, porque o venres celebramos 100 programas, así que, por favor, mandade ás nosas redes sociais, ao WhatsApp do programa, as vosas tortas de aniversario, as máis ricas. A de chocolate, pois a de chocolate.
A de, eu que sei, a de cenoura. A de cenoura, a que queirades. Mandadia, por favor, a voltas co prato. Grazas, Moitas grazas. Un aplauso para as convidadas de hoxe que están connosco. Vamos xunto a Xulio. Por aquí. Por aquí. Con Xulio. A ver, Xulio. Ti, se tives que escoller unha torta de aniversario, cal farías? Pois a que vai facendo eu. Ou bandeiras tigre. Bandeiras tigre? Sí. Torta de bandeiras? É unha boa torta, Pa hoxe. A ver, déixame velas. Mira, que pintaza. Doraditas. E se queres, hasta che abro unha para que se... No, espere, despois. Pero para que Quere vexas, abrir claro. Vale. Miras como está que hermosiña. Por dentro. Mira. Ves? O queixo fundidiño. Mira. A bandeira no seu punto. Esta vou agardar para que aprobes ti despois. Galicia, acabamos de inventar un plato maravilloso na voltas co prato. Sabíamos que existía o Michelin Tigre, famoso en moitos bares, sobre todo da noite Compostela. Pois hoxe temos a bandeira Tigre de Xulio. Un aplauso para Xulio, que é un crack, un artista. Gracias. Que maravilla. Agora vou ver as de Begoña, porque senón queda un pouco feo, non? Sí, senón queda como... Senón queda feo que a ela non lle dé un aplauso. É o que fago, en prato, lo. Home, claro. Non tampouco ter moito que emplatar, Tens 4 minutos para que acabe o programa. Como son un bao... Digo eu. A ver, que son esos? Flocos de millo? Sí, porque a vida é divertida igual que as palomitas. Entón, hoxe dixen, por vou facer unha cousa así diferente. Moi ben, pois ti fixeches a prancha ao natural. As bandeiras fixo unha salsa holandesa de, de derreterse vivo. Facilísima, porque se fai nada. Entendí nata eu. E agora ten aquí uns flocos de millo que non sei que vai facer con eles. Vou emplatar encima deles. Ah, encima deles, vai facer como unha cama de flocos de millo. Sí. Mira, que sinxelo. Pois moi ben. E agora vouche enseñar o vinagre. Ah, amiga, olvidaban do vinagre. Mira. Aí que queda así. Vamos a emplatar e vamos chamar a convidada de hoxe. Que veña, por favor, Silvia, que quere comer. Silvia, ven para aquí, por favor. Xa, correndo. Ver se que... Vamos, por favor, mira, ven. Xa me falta tempo. Ven comigo. Mira, o primeiro que temos aquí xa é o de Xulio, que son esas bandeiras tigre que teñen un aspecto maravilloso. Dentro dese rebozado hai unha bandeira, palabra de presentadora, que hai aí dentro. E Begoña puxo flocos de millo. Fomos ao cine hoxe logo. Fomos ao cine, mira. Más que cine. Fomos ao cine, fixade. Espera, que non terminei. Vale. Agora sí. Vale. Fomos ao cine hoxe no Voltas co Prato. Fixadevos que bandeiras acaba de facer Begoña con salsa holandesa. Un aplauso tamén para Begoña de Berín. De Ríos. Por favor. Silvia, todo teu. Sí, tens que ir probando porque nós creo que en algún momento da vida tenemos que repartir cartos, non? Home, pois sí. Sí, dis ti. Vamos a falar con Isabel. Hola, Isabel. Isabel, estás aí ou non estás? Isabel de Pontevedra, claro, empezou a cheirar o plato e pum, aí quedou. Isabel. Hola, boas tardes. Aí estabas, Isabel. A ver, rapidamente, Isabel, vouche facer a pregunta. Quen fai ou quen fixo as bandeiras tigre? Xulio. 50 euros para Isabel de Pontevedra. Moi ben, Isabel. Un bico xigantesco. Ven un día polo programa, vale? Noraboa polos 100 programas. Moitas gracias, Isabel, polo noso programa, que somos moitos aquí traballando. Gracias, Isabel. Vale, chao. Un bico. Chao. Ai, Silvia. Dade máis maus. Xulio sí que traballou, que ten a mau cantiña. Xulio traballou. Home cante. Sí. Silvia, de Meán. Tes diante de ti dúas bandeiras. É unha resposta. Sí, ainda teño que terminalas, pero... Bueno, imos alá. A verdade que son bonitas, Por un lado temos a tigre de Xulio e polo outro lado con salsa holandesa a de Begoña. Silvia, quen fixo o mellor bandeira? Quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Os dous fixeron un estupendo traballo, pero para min, Begoña. Begoña, rompendo a xeira de Xulio. Begoña gaña o A Voltas co Prato deste martes. Silvia, pasáchelo ben? Moi ben. Desfrutáchelo? Sí. Nos encantadísimos de que estiveras aquí con nós. Igualmente. Tens que volver outro día, vale? Gracias. Bueno, veña, señoras, señores, nos marchamos. Mañán hai máis. Quen anda aí? Hai máis. A Voltas co Prato quedan agora coa actualidade. De que? De Hora Galega. Chao. Hasta mañá.